todos e a todas, como estamos? Ben? Espero que sí. Hoxe, na nosa clase, imos falar da lingua e da súa organización, das unidades lingüísticas e das clases de palabras, tanto variables como invariables. En canto á linguaxe, o primeiro que temos que decir é que a linguaxe é un sistema para intercambiar información cun número limitado de sons. Por que dicimos o do número limitado de sons? Porque nós temos un número de sons que é finito, que é un conxunto de sons en cada lingua. Sabedes que algunhas linguas teñen máis, outras linguas teñen menos. Sabedes, por exemplo, cando estudades linguas estranxeiras, que hai sons no inglés, no francés, no portugués, que non existen noutras linguas que vos falades habitualmente. Entón, temos un número limitado de sons e con eses sons podemos construir mensaxes infinitas. Por iso decimos que é un sistema de comunicación, permite comunicarnos entre as persoas, transmitindo información, e esa información é infinita. Podemos representar calquera tipo de información con un número limitado de sons, que son os sons que ten unha lingua. Entón, agora, falaremos das unidades lingüísticas. A lingua organízase en varios niveis, desde os máis pequeniños aos máis grandes. Entón, agora, imos ver como se organiza a lingua partindo do seu nivel máis pequeniño hasta chegar ao maior. E cal será o máis pequeniño? O son. O máis grande será o texto. Por que o son é o máis pequeniño? Porque se eu digo s, a, f. Comprendemos algo? Non. Os sons por sí sós non transmiten información. Hai que combinalos. Por iso decimos que son a unidade máis pequeniña lingüística. Entón, os sons forman as palabras ao combinarse. Por exemplo, k, a, s, a. Este conxunto de sons dá lugar a casa, cando eu os coloco xuntos. E aí xa teñen un significado cando chegan á seguinte unidade. As palabras dos sons, aínda imos dicir, que na lingua escrita se representan coas letras. Entón, os sons e a palabra, segunda unidade. As palabras son conxuntos de sons que expresan unha idea. Por exemplo, eu digo casa e estou imaginando unha casa. Digo libro e estou imaginando un libro. Digo Xosé e estarei pensando no meu amigo Xosé. Temos así as dúas unidades lingüísticas menores, o son e a palabra. Agora, antes de chegar ao texto, imos ter outras dúas unidades lingüísticas, que son os sintagmas e os enunciados. Os sintagmas son grupos de palabras que cumplen unha determinada función, como unha unidade que son, cumplen unha determinada función dentro das oracións. Exemplos destas funcións serán a de complemento directo, a de complemento indirecto, que xa vimos incluso na aula, que é exactamente un complemento directo ou un complemento indirecto. Non é o tema agora, pero xa digo, os enunciados son conxuntos de palabras que, unidas como unha unidade, teñen unha función dentro da oración. Se o seu núcleo é un sustantivo, serán sintagmas nominais. Se o seu núcleo é un verbo, serán sintagmas verbais. Entón, digamos que primeiro temos o son, despois a palabra, e despois pequenos grupos de palabras que teñen unha función dentro da oración. Sons, palabras e sintagmas. E agora pasamos xa ao penúltimo grupo, ou a penúltima unidade que hai antes do texto, que é o enunciado. Como diferenciaremos o enunciado? Pois os enunciados son conxuntos de palabras que están limitados por pausas. É dicir, que comezan e ao final teñen unha coma ou ao final teñen un punto. Entón, enunciados, conxuntos de palabras delimitados por pausas. Se estes enunciados teñen un verbo conxugado, todos sabedes que se chaman oracións. Se non teñen un verbo conxugado, serán frases. E chegamos así, finalmente, ao texto.
O texto é un conxunto de enunciados, e aínda que pode haber textos que sexan un único enunciado ou incluso unha única palabra. Por qué? Porque o texto é un conxunto de enunciados con un significado completo para unha determinada situación. Como xa falamos na aula no seu día, unha nota na neveira pode ser un enunciado e unha novela con todas as súas páxinas, unha nota na neveira pode ser, ademais dun enunciado, un texto, ou incluso ademais dunha palabra, un texto, e unha novela con todas as súas páxinas, todas as súas letras, todos os seus enunciados, todos os seus sintagmas. Unha novela é un texto con un significado completo. Por que decimos que as notas na neveira poden ser, ademais dunha palabra, ademais dun enunciado, ademais de todo isto, un texto? Pois porque se eu escribo na neveira marchei, estarei comunicando a esa persoa que me fun. A persoa que chega e a lé, entón, ela xa o entende. Ou se eu marcho e poño volverei, pois estou lle dicindo que ela comprende que eu saí e volvo. Entón, o texto polo que se caracteriza é por ter unha información completa para unha determinada situación. En cambio, imaginade, se eu collo unha frase solta dunha novela e a digo, seguramente o meu interlocutor non estará, aquel que me oe, o receptor, non estará comprendendo o significado. Esa frase, ainda que teña máis palabras que ese marchei que hai nunha nota na cociña, non é un texto. Entón, lembramos, os textos son conxuntos de enunciados, aínda que sabemos que incluso unha única palabra nunha determinada situación pode ser un texto, son conxuntos de enunciados cun significado concreto e completo para unha determinada situación. Os textos poden ser orais ou escritos, é dicir, este vídeo que eu estou gravando para vos é un texto, sí? Ten un significado conxunto, completo, para unha determinada situación. Os textos, lembrade, non son só os escritos. E por aquí ficamos no relacionado coas unidades lingüísticas.